15ª edición do Rally do Cocido, segunda proba puntuable para o campeonato galego. Aquí acuden pilotos de toda Galicia cunha única opción, ser o máis rápido nestas pistas lalinenses. Por iso, cada día este rally ten máis adeptos. Esta fin de semana na comarca do Deza o ruído do motor deixaba de ser molesto para convertirse en algo expectante. Preto de 45.000 persoas agolpábanse entre prados e valados para desfrutar do rally do Cocido de Lalín. O tempo quixo acompañar a todos os seguidores chegados dende distintos puntos de Galicia. Hola, moi boas. De Lugo. De Lugo. Merece a pena levantarse tan cedo para vir? Bueno, merece non merece. Merece porque a verdade é que a afición é bastante boa e tal, pero eu creo que a organización ten algún serio problema porque como pasou no Rally da Ulloa, os coches pasan 5, hai que esperar casi media hora para que pasen máis, e isto estamos agora pola mañán. Eu creo que pola tarde ainda vai ser peor, por lo tanto, algo aburrido chega a ser. Creo que deberían ter un pouco máis de control no tema das listas, da inscripción. Eu creo que con menos coches e máis calidade os rallies ganarían moito en Galicia. Que tramo vos parece o máis duro? Bueno, en principio quizás o Couto foi moi duro porque a ter problemas co coche notamos un pouquiño, é dicir, nas zonas rápidas podíamos correr, pero nas zonas lentas de pasar. E depois quizás Carmoega, a zona estreita estaba moi delicada, era unha zona de que todo cheo de gravilla, estreitiño, aí pasámoslo mal. Home, defende os patrocinios, é dicir, un segundo posto. Neste caso, pois non, é dicir, Recasi non lo regalaron, porque non lo puxeron en bandexa, os contrincantes puxeronlo en bandexa. Foi regalado despois económicamente, pois a ventaxe é dicir, bueno, pois ollo, fixen segundo na miña clase no Rally de Lalín, quizás seño único, porque, bueno, de premio son 160 euros que non chegan nin para a gasolina do Rally. O ano pasado participamos no Campeonato de España en 2 carreiras de máximo coeficiente. Aparte tamén corrimos en Portugal unha e en Asturias outra. Non se pasa medo, non pasas medo? Non, se pasas medo non o podes facer. Unha cousa é a temeridade, que eso exactamente. Respeto moito e medo non. Custa moito o mantemento do coche? Para que te fagas unha idea, a temporada pasada nos rondou un presuposto cun vehículo inferior de uns 16.000 euros. É dicir, que este ano pois creo que vai a subir un pouquiño o presuposto, que non o vamos a dar coberto. Supoño que teremos que deixar de facer carreiras porque os patrocinadores están reducindo, non temos onde ir a tirar, e despois nos organismos oficiais ahora mismo pois a cousa, é dicir, están todas as portas pechadas. Pois darles as gracias a todos os que fan posible que nos poidamos correr, a nosas asistencias e, bueno, e aos nosos amigos que nos boten unha man sempre que poden. Bueno, pois gracias e sorte. Gracias a vos. O gañador desta edición foi o estradense Bamarti.